Na recta final deste 2025, a Asemblea do Grupo de Desenvolvemento Rural Salnesu Yaumia foi un encontro que tivo lugar en Cambados. Foi un pouco o último balance deste ano 25, o que fixemos foi un pouco analizar o anterior programa líder, como se está a desenvolver este no que estamos e ver un pouco expectativas futuras de cara aos vindeiros anos, un pouco nun novo contexto que hai da política agraria común da Unión Europea. O actual programa líder abrangue o período 2023-2027, unha iniciativa pro desenvolvemento das zonas rurais cos obxectivos básicos de asentar poboación a través da creación e mantemento de emprego e de dotar de servizos esenciais ás distintas parroquias e municipios que compoñen o territorio do GDR. Na Asemblea destacouse a capacidade de xestión do Grupo de Desenvolvemento Rural para impulsar e completar proxectos. Un pouco ver que toda a xente que se presentaba con proxecto foi capaz de acadalo, aqueles que verdadeiramente tiñan xa un proxecto madurado e unha idea clara. Un pouco a finalidade última do GDR e tamén un pouco en sintonía co programa líder é esa, tratar de buscar asentar población ao territorio e tamén xerar o suficiente valor engadido para provocar que a xente vexa no rural unha oportunidade de negocio. E eu creo que nese sentido, tanto os proxectos productivos como non productivos acadamos esa meta. E aínda que inmersos no actual programa, no GDR Salnesu Yaumia traballan xa coa vista posta no vindeiro período líder que arrancará no 2028. A partir do ano 28, sobre todo, teremos novos desafíos. O que fixemos é un pouco falar de cal é neste novo contexto da política agraria común da Unión Europea, donde vai haber certos cambios, donde a Unión Europea ten pensado facer algunhas modificacións directamente nesa política agraria e indirectamente tamén na axuda ao entorno rural, a pesar de que todavía falta por discutir tanto nos gobernos na Comisión como nos gobernos nacionais, o que estamos tratando é de aglutinar un pouco cal vai ser a nosa folla de ruta. Un desafío importante, explican dende o GDR, que afrontan coa necesidade de ser máis incisivos para garantir que se manteña a cota de recursos dispoñibles. Un chisco máis complexo, segundo vaticinan, pero que de igual xeito confían en conseguir sacalos adiante, como ata o momento.